María, tes entre as mans un libro, eh, vamos a ver, podíamos decir, titúlase Rumores de Compostela, pero vai algo así como de moito cotilleo. Bueno, así, si dís de cotilleo, mm, uh, así polo que, un pouco mal. Por o ollo que lle Bueno, imos ver, eh, Xos Antón Perozo, o que fai neste libro, Rumores de Compostela, eh, Non son cotilleos, realmente, a ver, eh, Santiago está chea de lendas, de mitoloxía, de rumoroloxía, e entón é eh, lo que fai é recoller doce mm, destas lendas, rumoroloxía ou o que sexa, e eh, facer pues, historias, historias basadas en rumores, que poden ser certos ou non, e realmente narras mm, inventa unha parte, eh, outra parte, eh, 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 a partir dese, desas lendas pero o que ten unha edición moi bonita, bonita cada unha desas doce historias está ilustrada por un ilustrador distinto, desde Antonio Seixas Uso Cubeiro, Anxo Fariña Ana costas, Isabel Pintado, cada un deles e, e a Maiores trae tamén o principio unhas fotografías, a ver se si dou eu de cada lugar onde sí, do do lugar ejemplo, donde onde está o rumor, eh ¿no? efectivamente, donde mira, se, donde por exemplo, onde estamos o rumor. Eh, hai un en relación a Rúa das Trompas que pregunta un pouco de onde ven o nome, non? Entón hai varios rumores. Un deles é que, por exemplo, os estudantes cando saían por aí de festa, a trompa piñe, piñe, cando piñe se pillaban trompa. as trompas, bueno, pues, sei que os tiraban a rolos por ali por aquela costa. Outra di que os condes de Altamira lles gustaba moito a caza e como tiñan o seu o seu pazo o no aquí, antigo ¿no? mercado, uh -huh. pois pues, eh, oíanse pola rúa das trompas e iban tocando a, as trompas que che, o que, que, che, que chegaban as trompas a, a, a de caza, non? Uh -huh. aí por exemplo conta esas dúas lendas, historias Tumores. o que sexa. Es e pero dalle outra solución. Uh -huh. pois pues eh, non vamos a decir para dalle que... outra idea que di, eu creo que vai ser esta, e pero non bueno, están narrado ca... en plan conto, en plan historia, e cada e cada, humor, cada un despois que que, que faga considere o que queira que queira eh, que, que, ¿no? que, <laughs> que ademais, <laughs> o bonito é que é <laughs> son rincóns tamén de Compostela, desta Compostela de da que Perozo xa é fillo Podemos sí. dicir, máis que adotivo, casi fillo sí, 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 é... predilecto, no? Mira, por exemplo, había, había Sacra, pero é perozo que acoñece, que ten unha sensibilidade especial, xa non só para todo de Compostela, sino tamén para todo uh -huh. o galego, sendo de donde é el que... Estremeño. Sí, de, sí, de Badashov. Sí, uh -huh. Pois entón vamos a recomendar... Eh, non só so para os para a xente de Compostela, senón ah, para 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 todo o mundo, claro. mundo, porque ademais seguro colex e despois ves atraído a ver onde está o rumor ver, uh, si o rumo deste de, de, de libro de Xosé Antonio Perozo, eh con ilustracións, iso que dixestes de varios autores, eh, editado por o consorcio de de Santiago, auga editora. E auga editora. Vale, pois, vámonos co rumores de Compostela. <laughs>